quen crees que vai gañar as eleccións? O Pepe. Home, eu espero que gane o Pepe. Quen crees que vai ganar as eleccións? Bueno, pois eu creo que en primeiro lugar o pobo galego, non? E despois, desde logo, o país. Eu, como nacionalista, desde logo, votarei pola alternativa que ofrece o BNG. Creo que o PP non está en condicións de gobernar en toda a trama que anda metido, o sea que non sei, eu creo que o BNG ou o PSOE. Non sei, penso que o PSOE. Pois non sei, están dicindo que va a haber mucha abstención, non sei, imagino que repetirán los mismos, pero non tengo ni idea. Aunque saque maioría, aunque gane el PP uniéndose los dos, yo pienso que gobernarán los que están ahora, el bipartito este que hai. Pois non teño idea, o que mellor lo faga. Ahora, el mejor Anxo de Quintana. O mellor Anxo Quintana. Sí, pero para su familia. O PP. Dáis el PP. A xente agora mirará a ver o outro se volve a renovar e se porta un pouco mellor. Porque xa levan 4 anos e eu 5 e non subiu moita cousa. E agora, coa crisis que hai, cada pasa cousa está peor e poden perder puntos. Ni idea. Non teño idea. Son apolítico total, ou sea que non teño ni idea. O PP, o PP, aquí la liga somos todos o PP, todos. A mí pareceme que seguirán gobernando os que están, porque como se van a unir, pues entonces pues gobernarán eles, senón por maioría non creo que ganen ningún. E vostede? Eu son chon bello e son che parvo, non che entendo moito deso. Que cano millore, o que se parlare. É como, anque se o máis burro quer hablar tamén, veré. Quen crees que vai gobernar nestas eleccións? Espero que Feijóo, non? Oh, e can que eran todos, viña todos, vai te dei, cor, todos. Ai, a mí é mi igual. Gostaba toda a camada, lobos da mesma camada, nada, todos igual. Eu penso que seguirán os mesmos porque se coaligarán de novo, pero seguramente o Partido Popular ten que subir. Non lle sería bon tampouco gañar porque hai unha situación de crisis que non é fácil resolvela. Pois eu penso de o Popular. Penso. Tamén lle vai valer. Touriño? Sí. Estás moi seguro? Sí. Supoño que os mesmos de sempre, eu creo que non vai variar moito. Crees que a crisis lle vai afectar? Eu creo que non, a crisis non ten nada que afectar as votacións, ti crees? Se me puñeran a min e vai gobernar eu, é ben. Veixo a Touriño e a Feijóo moi, moi iguales. En terceiro, en discordia, Quintana. Penso que todo vai quedar igual. Non teño nin a máis remota idea, e polos sondeos que hai, lóxicamente me parece a min que todavía estamos en aras de terminar un resultado. Eu que sei, que eu non sei nada deso. A min sirvome calquera. Quen cree vostede que vai gañar nestas eleccións? Tampouco non sei. El socialista. A ver, diga. El socialista. De verdad. Yo también. Yo voto para el socialista. Siempre fui PP. Dúas. De verdad. Duriño está. Yo quiero que gane el socialista y nada más. Y fui PP muchos años, pero hay cosas. Se va con los ricos y deja a los pobres. Nada más. Ay, ni idea. No tengo ni idea. Nada. Touriño, quizás. No lo sé ainda porque está muy indeciso eso. Así que nadie sabe ainda si se van a ganar unos o van a ganar los otros. Así que, por lo tanto, no puedo decidir. Ainda yo no decidí tampoco. ¿Usted cree que van a seguir los mismos? Penso que sí. Quen crees que vai gobernar nestas eleccións? Ojalá goberne o PP. Do PSOE nada, non quero saber nada. Pois non teño ni idea. Pode ganar calquera.